Comenzo ao pleno. Boa noite. Día mércores 14 de setembro de 2022. Ás 20:30, primeira convocatoria. Ás 20:30 a segunda, 2 días despois. Lugar, a segunda, perdón, 2 días despois. Lugar, salón de plenos da Casa Consistorial e Telemática. Orde do día. Aprobación da ata. Pasolle a palabra ao portavoz do PP. Bueno, boas noites de novo. Espero que se nos escoite agora. Levamos un pleno un pouco atropellado. Decíavos antes que como podestes comprobar, hoxe presido o pleno a primeira tinente de alcalde Ana Seijo, porque por un problema personal o alcalde non pudo presidilo. Entonces vamos a alterar un pouquiño as ordes de intervención. Xa falei co portavoz de veciños, con Xavier, para tomarnos a palabra en primeiro lugar, facer eu a introducción dos puntos e despois pasar ao debate, xa ca orde normal. Con respecto á acta anterior, o Grupo do Partido Popular non ten ningunha puntualización que facer. Ben, boa tarde a todos. Salvo que na convocatoria do pleno viña que se iba a aprobar a acta da Xunta de Goberno Local, que tivo lugar o 14 de setembro, aparte, do día, xusto do día, aparte deso, supoñemos que é unha errata que nos pasa a todos dos copy-paste en inglés, non? Paste. Nós tampouco temos ningunha alegación que facer a acta anterior e votamos a favor de aprobala. Votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 2. Modificación de créditos. Suplemento de crédito 2022-2001. Aprobación inicial. Ten a palabra o portavoz do PP. Moi ben, traemos aquí ao pleno a aprobación de crédito, suplemento de crédito número 1 2022, que é relativa a unha modificación para facer fronte a un anticipo de nóminas que solicitou un traballador. Entonces, o que se propón é aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos no orzamento municipal vixente correspondente ao exercicio económico 2022, expoñer ao público dito expediente durante 15 días hábiles mediante publicación de anuncios no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e nos tabuleiros de anuncios da Casa do Concello e da sede electrónica do Concello, aprobar con carácter definitivo o expediente se contra o mesmo non se presentarnos alegacións ou reclamacións durante o período de exposición pública e publicar unha vez aprobada definitivamente a modificación, un resumo da mesma a nivel de capítulos no tabuleiro de anuncios da Casa do Concello, da sede electrónica do Concello e no Boletín Oficial da Provincia. Palabra ao portavoz de veciños. Ben, gracias. Nos vamos a absternos na modificación de créditos. Sí que vimos que se trataba de suplementar un crédito dos anticipos reintegrables de 3.000 euros con cargo á minoración do fondo de contingencias, tamén do apartado de gastos. Chama a atención que no informe de fiscalización se di que a imposibilidade ou inconveniencia de demorar os gastos ata o seguinte exercicio recóllese na memoria incluída no expediente e non hai ningunha clase de memoria ni ningunha clase de justificación. Si houbo un traballador que pide un anticipo, correspóndelle polos seus dereitos laborais que ten, non nos vamos a opor. Xa está, se está explicado en pleno e así está grabado, para nos vale, pero vamos a absternos na votación. Ten a palabra o portavoz do PP. Moi ben, pois por parte do Grupo do Partido Popular vamos a votar a favor desta modificación, suplemento de crédito, bueno, un pouco tamén pola razón que esgrimía Xavier, é dicir, houve un traballador que está no seu dereito a solicitar este anticipo e así debe atendelo o pleno aprobando esta modificación. Vale. Queda aprobada a modificación.
Votos a Un favor? inciso, solo un pequeno inciso, nos vamos a absternos porque a documentación, tal e como nos chegou, estaba incompleta. Non é por outra cuestión. Votamos. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada. Punto número 3. Modificación de crédito. Crédito extraordinario 2022-2022. Aprobación inicial. Ten a palabra o portavoz do PP. Moi ben, o punto que se trae ao pleno é a modificación de créditos do segundo crédito extraordinario para o ano 2022, tal como se anunciou aquí cando se aprobou a primeira modificación de crédito extraordinario número 1, pois preténdense facer unha serie de actuacións que resumidamente son complementar unha serie de subvencións que non estaban recollidas no orzamento, mediante modificación de crédito para cubrir a aportación municipal para eses proxectos que están financiados en algún caso pola Diputación da Coruña e en outros casos pola Xunta, así como tamén dous expedientes para adquisición con fondos propios ao 100% do Concello para contenedores de residuos sólidos urbanos e para amarres. Os proxectos para os que se vai a facer esta modificación serían a mellora do viario da Pena a Moa, para o cal o Concello tería que facer unha aportación de 31.977,53 euros. O resto do proxecto aportaría a Diputación da Coruña. Mellora da ruta de sendeirismo de Donas a Gundián, dentro do Fondo de Compensación Ambiental, serían 10.500 euros por parte do Concello de Boqueixón. Neste proxecto tamén participa o Concello de Vedra e o resto aportaría a Xunta de Galicia. Melloras no local social de Codeso, aportación municipal de 13.858,75 euros con 75 céntimos, o resto aportaría a Xunta de Galicia. Camión colector para punto limpo móvil, aportación municipal de 18.290 euros, o resto aportaría tamén a Xunta de Galicia. Adquisición de contenedores para implantación da recollida selectiva da fracción orgánica dos residuos urbanos, biorresiduos, que son os contenedores marróns, unha aportación municipal de 3.094 euros con 42 céntimos que sería complementada tamén con unha subvención da Xunta. Adquisición de contenedores para residuos de recollida selectiva en envase lixeiro, contenedores amarelos e de residuos sólidos urbanos, contenedores verdes, unha aportación do Concello de 14.924 euros para adquisición de contenedores, aportación ao 100% do Concello, e adquisición de dispositivos de suxeición de contenedores para residuos sólidos urbanos, pois unha aportación tamén ao 100% por parte do Concello de 14.993 euros con 15 céntimos. Perdón, suma a modificación, esta modificación de crédito, un total de 105.537,85 céntimos. Ten a palabra o portavoz de Veciños. Ben, como ben se dixo, trátase da segunda remesa de investimentos con cargo ao remanente de tesorería do ano 2021, que foi, para non ler céntimos, aproximados 2,4 millóns de euros. E o
primeiro crédito extraordinario completo, bueno, a primeira remesa de investimentos, o 2201, fora de 928 e esta de 105.000, é dicir que en total os investimentos financiados con cargo remanente de tesorería do ano pasado xa superan con un pouco do millón de Córtase algo. do millón de Córtase, euros. córtase. Non se pode seguir. Non se pode seguir unha conversa, digamos. Vado falar así, a ver si a compaso. Ben, o que fixemos foi sumar un pouco o investimento total dos orzamentos. Recordar que os orzamentos, cando se aprobaron no mes de febreiro, non levaban prácticamente investimentos, creo que eran 30.000 os que levaban. Suplementando todo isto, e faltame algunha xeración ou tal que poida haber no decreto da alcaldía, teño que en investimentos temos 1.055.000 euros, 400.000 euros a parte de financiamento de outras institucións nesto, que nos daría un investimento total de 1.456.000, polo tanto, aínda queda bastante aos 4 ou 5 millóns que se falaran no principio, que, o sea, queda bastante, estaremos no 25% do prometido. En canto a estes suplementos, si vemos que hai cousas que son interesantes e necesarias, vamos a externos, neste caso non por estar incompleto o expediente, senón porque vemos que non existen uns obxectivos claros a hora de distribuir ese remanente. É dicir, ter 2,4 millóns de euros para nós significaría ter un plan de investimentos, investimentos e non investimentos, programas ambiciosos de cousas que se poderan facer ou de cousas que se podera aforrar para o que poida vir máis adiante. Para que me entendades, danos a sensación de que non existe unha falta de criterios e o único criterio que se sigue é, se sale unha subvención hoxe para dotarnos de farolas, solicitámolas. E se mañán sale unha para retirar farolas, tamén as solicitamos. Danos esa impresión de que non existen criterios claros de como distribuir os investimentos. E por eso vamos a externos, solicitamos unha vez máis consensuar uns criterios de intervención a hora de facer os orzamentos. Nos hai anos fixemos algunha proposta que parcialmente se aceptou, pero aínda hai cousas das que xa propuxemos, por eso non propoñemos outras que non se acabaron. Nada máis, vamos a externos e punto, entendemos perfectamente. Votos a favor? Moi ben, con respecto á inversión deses 4 millóns de euros que foi anunciada aquí en pleno, entendo que, ou creo recordar que se falou tamén dunha subvención que se pedira ao IDAE co plan dos 5.000, no que iban recollido unha inversión que afectaba a sustitución de LEDs na rede de alumeado público do Concello e un desenvolvemento dunha rede de sendas municipais. O proxecto pasaba dos 4 millóns de euros, tamén tiña unha contribución municipal e ese proxecto, do que xa levamos falado varias veces, entrou en plazo e coa distribución que fixo o Ministerio no seu día, entendemos que ten que ser aprobado. Lóxicamente, mentre non sea aprobado non se pode levar a cabo a inversión e sabemos que os tempos da administración son lentos, pero polas informacións que manexamos e por algunha documentación que foron requerindo ou por algunha información que foi ofrecendo o Ministerio, antes de fin de ano debería estar resolta esta convocatoria. E con respecto ao resto de inversións, bueno, pois hai algunhas das actuacións que responden a necesidades, é dicir, se se van a comprar contenedores verdes e amarelos é porque realmente hai necesidade de reposición, e se se van a comprar amarres é porque realmente hai contenedores ou zonas do Concello onde os contenedores que hai non teñen amarres, e
a diferencia entre ter contenedores con amarres e ter contenedores sin amarres creo que é significativa e podemos logo comprobar en concellos limítrofes e de máis tamaño que Boqueixón. E despois, con respecto ao resto de inversións, algunhas como o viario da Moa a Pena, pois é unha inversión que xa está programada hai moito tempo, que se intentou conseguir financiación por varias vías e hasta o momento todas fallaron e que agora, pois a través dun convenio que se firmou coa Diputación da Coruña, pois vaise poder levar a cabo esa inversión. E o resto de inversións pois responden a necesidades que van xurdindo co paso do tempo e a algunha pois a demandas tamén veciñais. E, por suposto, tamén estamos traballando no tema da quinta fracción e do contedor marrón e tamén se solicitou unha axuda para poder adquirir contenedores. Recordolles tamén que temos unha partida de 900 composteiros que xa se foron repartindo polas casas e que nos vai a facilitar un pouco a reciclaxe desa quinta fracción. Pola nosa parte, pois vamos a votar a favor desta modificación de crédito. Votos a favor? Abstencións? Abstencións? Queda aprobada. Desafectación do camiño situado no... saltaches este un. Ai, perdón, o punto número 4. Normas subsidiarias de 1996. Modificación puntual número 4. Regulación das condicións de posición respecto ao viario. Ten a palabra o portavoz do Goberno. Moi ben, traemos ao pleno a modificación puntual das normas subsidiarias do ano 96, a modificación puntual número 4, que afecta a regulación das condicións de posición con respecto ao viario. Este é un trámite que se empezou en xaneiro do ano 21, que, bueno, realizados todos os trámites necesarios ante as distintas administracións, recabando todos os informes sectoriais necesarios e toda a documentación que require a normativa vixente para levar a cabo unha modificación puntual deste caso do planeamento urbanístico vixente, que son as normas subsidiarias. O que nos vai a levar é a que unha vez decaído o plan xeral, pois as normas subsidiarias que son do ano 96 eran bastante restrictivas respecto ás condicións de posición respecto ao viario no que se refire aos peches, e o que se intenta con esta modificación, o que se pretende é que se adecúen un pouco ao que viña dicindo o plan xeral e o que permite o plan básico autonómico e ademais normativa vixente. Ten a palabra o portavoz de veciños. Ben, enganchando co punto anterior, donde o portavoz do PP dixo que os tempos da administración son os que son, usted pode ver que para facer unha modificación moi menor, o sea, o absurdo que é a legislación urbanística, para facer unha modificación moi menor, porque neste caso trátase unha modificación moi menor, imos a pasar 24 meses. Alguén lle habrá que decir. Non sei exactamente a quen, pero alguén lle habrá que decir isto é que é insustentable de todo, non? Xa non digo para aprobar, que tamén deixo aquí requer pois a nosa preocupación por non ter avances ou non saber de avances significativos na elaboración do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Aproveitamos para preguntar por eso e mantemos o noso rexeitamento a que unha modificación para modificar os camiños de 4 a 5 metros ou de 5 a 6 que teña que ser 24 meses de tramitacións con informes de todo Dios para entendernos e falar mal e entendernos todos perfectamente. Non pode ser.
En canto a pregunta que aproveito neste punto, se queredes falámoslo despois, que nos parece pois realmente chamativo de que a elaboración do pexón vira a caer a 4 alcaldes, veremos se son 5 ao final, pero realmente o equipo redactor sigue sendo o mesmo. Parecenos algo que tamén podemos botarlle unha ollada cando que irades, nada máis. Ten a palabra o portavoz do Goberno. Pois, sin que sirva de precedente ou servindo de precedente, non podemos estar máis de acordo co que acaba de dicir Xavier. É dicir, nós non somos quen decidimos nin determinamos os plazos que ten a administración, neste caso outras administracións, para elaborar e responder a estes documentos, aos seus informes sectoriais e aos seus informes vinculantes, pero a legislación é a que é, e facer eso, unha modificación que vai a afectar a distancia que teñen que guardar os peches con respecto ao eixe das vías nunha serie de tipos de vías que só vai a supoñer o aforro dun metro, pois que nos levase efectivamente 24 meses ou bueno, pois sí, 24 meses ou 23. Entonces, sí, non temos máis remedio que decir que estamos totalmente de acordo e que nos gustaría que as cousas foran de outra maneira, pero son así e seguindo toda a tramitación chegamos a setembro do 2022 cando temos que traerlo a pleno para a súa aprobación. Co cal, pois nós imos a votar a favor deste punto. E con respecto ao que falaba vostede da elaboración do plan xeral, a información que eu teño a día de hoxe, tampouco me quero estender moito porque non teño toda a información, entonces estáse coa tramitación, estamos co tema de facer un novo BO e vamos a esperar a que na próxima sesión que xa este o alcalde pois podamos debatir máis ampliamente dese tema. Ten a palabra, perdón, votos a favor? Ten a palabra o portavoz. Puntualizar dúas cousas moi rápidas. A primeira, que deixamos entonces a pregunta do pexón po próximo pleno cando estea o alcalde titular. A outra, de que nós vamos a manter o sentido do voto como no seu día, como fixemos en xuño do 21 cando se aprobou inicialmente, que votamos a favor. Vamos a seguir mantendo o punto porque nos parece que se trata simplemente dunha adaptación dun papel á realidade, nada máis. Moi ben, procedemos á votación. Votos a favor? Queda aprobada. Punto número 5. Desafectación do camiño situado no lugar de Outeiro, Lamas, no polígono 503. Parcela 325. Aprobación inicial. Ten a palabra o portavoz do Goberno. Moi ben, pois traemos a pleno a desafectación dun tramo de camiño público e a súa valoración económica. O que se propón é alterar a cualificación xurídica desafectando do dominio público o tramo de camiño que perdeu a súa consideración de uso público de 581 metros cuadrados, xa que non provoca que ningún outro predio deixe de ter acceso directo por vía pública á vista da cartografía catastral e do inventario municipal de camiños e que se encontra nun estado impracticable tanto para o tráfico rodado como peonil, polo que se considera xustificada a alteración da súa cualificación xurídica en base a que cumpre as condicións da definición de parcela sobrante dadas nos artigos preceptivos da Lei da Administración Local de Galicia. Desafectado o dominio público calificaríase como ben patrimonial,
O tramo de camiño a desafectar está clasificado urbanísticamente como solo non urbanizable de núcleo rural en 544 metros cuadrados e como solo rústico en 37 metros cuadrados. A valoración económica da parcela resultante desafectada é de 2.250 euros. Someter a información pública o expediente durante un mes a efectos de presentación de reclamacións. Se en dito prazo non se presentasen reclamacións, considerarase o tramo de camiño definitivamente desafectado do dominio público e procederase coa venda directa da parcela sobrante ao solicitante propietario da parcela colindante. Notificacións e recursos aos interesados con advertencia de que esta resolución ponlle fin á vía administrativa e contra ela poderá poñer recurso potestativo de reposición ante a Alcaldía da Corporación no prazo dun mes e interpoñer contra a resolución acordo un recurso contencioso administrativo regulado na legislación xurídica contencioso administrativa. Ten a palabra o portavoz de vecinos. Ben, nós neste punto solicitamos que se deixe sobre a mesa este punto para o vindeiro pleno e explicamos por qué. A única documentación que estaba a nosa disposición en canto a este punto número 5 era a solicitude de desafectación e púxose hoxe ás 13:16 horas a proposta de desafectación que iba incluído co informe técnico, é dicir, hasta a 1:15 desta tarde non tivemos ocasión de saber que era o que se propoñía. Como os expedientes plenarios deben estar completos antes de 48 horas da celebración do pleno, solicitamos que se deixe sobre a mesa e se se toma algún tipo de acordo, pois tamén nos tomamos a liberdade de poder impugnalo. Paso a palabra ao portavoz do Goberno. Moi ben, pois como o que acaba de decir Xavier é totalmente correcto, unha serie de erros na plataforma de TEDEC, que é pola que se fai a convocatoria dos plenos, e detectamos efectivamente que non había acordo proposta nese punto. Eu tamén propoño deixalo sobre a mesa, dado que o expediente efectivamente ten que estar completo para a súa aprobación, traise ao próximo pleno ordinario ou extraordinario o que proceda. Co cal propoño á presidencia do pleno deixalo sobre a mesa. Se vos parece ben, por unanimidade deixamos... Perdón. Vale. Votos a favor de que quede sobre a mesa? Punto número 6. Desafectación e cambio de traza das vías 11.337, 11.339, 11.047, 389.119 e 11.043 en Dona, San Pedro, en Sucira, Santa Mariña. Aprobación inicial. Ten a palabra o portavoz do Grupo do Goberno. Moi ben, pois traemos ao pleno a desafectación de 4 vías públicas e a súa valoración económica. Alterar a cualificación xurídica desafectando do dominio público as seguintes vías. 11.037 de 387 metros de largo por 3,50 de ancho, con unha superficie de 1.356,6 metros cuadrados, a 11.039 de 538,6 metros de longitude e 3 metros de ancho, 1.615,80 metros cuadrados, a 11.047 de 63 metros de largo e 2,50 de ancho, 157,5 metros cuadrados, e a 38-9019 de 107 metros de largo e 4 metros de ancho, de 428 metros cuadrados. As vías públicas desafectadas perderon
a súa consideración de uso público, xa que as fincas con accesos a elas foron adquiridas por un só propietario para dedicalas á plantación de viñedos e non provoca que ningún outro predio deixe de ter acceso directo por vía pública á vista da cartografía catastral e do Inventario Municipal de Camiños, polo que se considera xustificada a alteración da súa cualificación xurídica en base a que cumple as condicións da definición de parcela sobrante dadas no artigo preceptivo da Lei da Administración Local de Galicia. As vías desafectadas de dominio público cualificaránse como bens patrimoniais. As vías a desafectar están clasificadas urbanísticamente como solo rústico e suman un total de 3.557,9 metros cuadrados. Valoración económica, 8.894,75 euros. Segundo, desvío a continuación da vía de titularidade municipal. Non autorizar o desvío nin a continuación da traza da vía número 11.043, incluída no Inventario Municipal de Vías Públicas deste Concello, porque a traza prevista non figura na cartografía das normas subsidiarias, nin no Inventario Municipal, nin no catastro, polo que considérase como apertura dun novo camiño, que non estaría permitida de acordo coa normativa vixente. Información pública, someter a información pública ao expediente durante un mes, efectos de presentación de reclamacións e notificacións e recursos. O que se trae é a desafectación, a petición que fixo unha empresa de viñedos para unha desafectación de camiños, pois estimándose parcialmente e non autorizando parte da súa petición. Ten a palabra o portavoz de Veciños. Unha cuestión técnica, porque vexo que Anselmo está aí e tal. Acabanme de informar aquí que se lle cortou a chamada porque Google Meet só permite chamadas dunha hora en sesión gratuita e debían estar conectados máis dunha hora, entonces ahora supoño que non poderán conectarse. Teño que volver a mandar esa invitación. Pero, bueno, interrumpimos 5 minutos. Sí. Interrumpimos 5 minutos. Reanudas a sesión. Procedemos a votar. Punto número 6. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada. Punto número 7. Desafectación das vías 109.000, perdón, non vexo, 10.972 e 10.975 parcial, e 11.994 e 11.005 e treito da vía 10.994 entre o encontro coa vía 11.005 e o límite municipal e inclusión no inventario de camiños do treito da vía 10.989 entre o encontro coa vía 11.005 e o río Ulla no lugar de Donas, San Pedro, Engas, Codeso, Santalla. Ten a palabra o portavoz do Goberno. Moi ben, pois traemos a desafectación 3 vías públicas e valoración económica, previos informes técnicos e xurídicos. A vía 10.972 de 162,3 metros de longitude e 3 de ancho, 486,9 metros cuadrados, a 10.975 un treito da mesma de 40 metros de largo por 5,5 de ancho, 220 metros cuadrados, e a 10.994 de 565,5 metros de longo, segundo o inventario, e 5,5 metros de ancho, con a superficie 3.110,25 metros cuadrados. Estas vías a desafectar perderon a súa consideración de uso público, xa que as fincas con accesos a elas foron adquiridas por un só propietario para dedicalas á plantación de viñedos e non provoca que ningún outro predio deixe de ter acceso directo por vía pública á vista da cartografía catastral do Inventario Municipal de Camiños, polo que se considera xustificada a alteración da súa cualificación xurídica en base a que cumple as condicións da definición de parcela sobrante.
según a legislación vixente. As vías desafectadas de dominio público cualificaránse como bens patrimoniais e as vías públicas a desafectar están clasificadas urbanísticamente como solo rústico e suman un total de 3.817,15 metros cuadrados. A súa valoración económica é de 9.542,87 euros. En segundo lugar, unha non desafectación non autorizar a modificación da cualificación xurídica das seguintes vías: 11.005 e treito da vía 10.994 entre o encontro coa vía 11.005 e o límite municipal por ser de uso público de accesos a parcelas de outros propietarios. Terceiro, inclusión no inventario municipal de vías públicas. Incluir no inventario municipal de vías públicas o seguinte camiño que dá continuidade á vía 10.989 ata o río Ulla, que non figura na cartografía das normas subsidiarias, pero sí no catastro e que está comprobada da súa existencia. É o feito de que se atopa pavimentado, polo que se considera que non se estaría a incumplir co artigo 56 da normativa e non tratarse da apertura dun novo camiño. Información pública, notificación e recursos. Bueno, pois, como no punto anterior, traise a desafectación dunha serie de vías e vistos os informes, pois apróbase parcialmente a desafectación de parte da proposta da empresa que adquiriu esas fincas e a non desafectación doutra parte. Ten a palabra o portavoz de veciños. Como non dixen nada no punto anterior, deixo para este porque son os dous puntos. Si quería facer unhas cuestións xenéricas. En primeiro lugar, aclarar que dende o noso grupo pois non nos gusta nada pois facer desafectacións, mas si as entendemos. En certos casos si son positivas, necesarias, ou, é necesario facelo, non? Polo ben da veciñanza. Pero non nos gusta. Entonces, sí que nos chama a atención, neste caso no das viñas, que non se exixa por legislación de que teñan que facer unha agregación antes de solicitar a desafectación dos camiños, unha agregación das fincas. E explícome, hoxe en día en terrenos rurais non se pode dividir, pero podese agregar. Entonces, o día de mañán, se ti fixeches unha agregación en terreno rural, si vendes o terreno todo. Non poderías dividilo. Pero, se non está desafectado, podría vender un terreno sin salida, polo tanto, tería un problema que non compra, que non vende, e a administración pública. Por iso que non entendemos por que non se obliga, no momento xa sei que non é obligatorio, por que non se obliga antes de facer unha desafectación de camiños que pasan polo medio dunha nova finca nova, de obligarlle a facer unha agregación da parcela. Sería moitísimo, deixaríamos problemas futuros resoltos. E en segundo aspecto, isto sí que ten que ver co Concello, nós seríamos máis partidarios en todas as desafectacións que haxa de camiños públicos de poder chegar a un acordo cos propietarios para que cederan a mesma parte que se desafecta no camiño público, de poder chegar a eso, porque xa sei que é problemático, porque o Concello ten que limpar as marxes dos camiños, pero tamén tes unha zona por si algún día en algún sitio pois hai que facer unha senda peonil, un carreiro para pasar a xente, algo para facer unha bicicleta. Entonces, de que fora a regla xeral, porque os 2.000, 3.000, 4.000, non sei os euros que son, gástense non se ven, e de outra forma pois as pistas municipais quedarían con máis terreno, de querer anchealas, de querer facer calquera cousa, pois quedarían mellor, e moitas veces temos precisamente ese problema de que non se poden anchear certas pistas porque non existe dominio público. Entonces, creo que sería máis operativo pois facer eses cambios. Cambio un cacho do de adentro por un cacho á beira da vía pública, por se algún día quero ampliala. Creo que sería moitísimo máis operativo. Deixo sobre a mesa. Nós vamos a absternos tamén na votación deste punto. Moi ben, pois
Ten a palabra o portavoz Sí, de... gracias. Recollemos a aportación que fixo Xavier, que parece do todo lóxica, sí que é problemática porque eh, entendo que os propietarios que pretenden a desafectación pois non van a estar moito pola labor de cesión de terrenos, pero bueno, negociando e falando creo que se pode chegar a acordos de todo tipo e desde logo nas desafectacións que na solicita é a parte máis beneficiada. E despois con respecto ao que falaches da agrupación de fincas, pois tamén parece lóxico o que dis que non ten moito sentido que agora se poida vender unha finca sin acceso e realmente poderíase facer. Neste sentido nos imos a votar a favor deste punto. Votos a favor? Abstencións? Punto, queda aprobada. Punto número 8. Días de festa local de carácter retribuído e non recuperable para o ano 2023. Validación do decreto da Alcaldía 501/2022 do 26 de agosto. Ten a palabra o portavoz de Goberno. Moi ben, gracias. Traemos a pleno a validación dun decreto do mes de agosto da Alcaldía no que se aprobaban como días de festa local con carácter retribuído e non recuperable para o ano 2023 os mesmos que para o ano 2022, neste caso 21 de febreiro de 2023, martes de Entroido, 18 de maio de 2023, día da Ascensión. Precisamente se puido facer así tratándose dos mesmos días do ano anterior e tendo en conta que o patrón da parroquia de Boqueixón e do Concello cae en domingo 22 de xaneiro de 2023 e domingo. Ten a palabra o portavoz de Veciños. Ben, eu non sei se imos votar este punto, é necesario votalo. Digo porque Validalo. metedesme no compromiso porque eu teño dito que nos días de festa local, e mira que levo tempo nesta corporación, nunca tuve en criterio. E é verdad. Si me alegra de que se siga mantendo o mismo do ano pasado e o mismo do outro, porque entonces vamos xa consolidando un criterio, non? Porque antes estábamos bailando. Todo o que sexa así, vamos a... Abstéñome tamén na validación porque tampouco temos un criterio claro sobre cales deben ser os días. Xa dixo un ano pasado que había xente na parroquia de Boqueixón que estaba moi encabronada por quitarlle o día festivo local o día de San Vicenzo, pero nos vamos a externos. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado.
Vale, continúa así. Deixamos logo aplazamos, non, os puntos sobre a mesa, aplazámolos sobre os puntos 8, perdón, o 9 e o 10. E rogos e preguntas contestamos por escrito. Vale, cerramos a sesión. Votos a favor, perdón. Ai, Dios. Queda a sesión cerrada. Madre mía,